Nuns meses, este solar na Pobra do Brollón será ocupado polo novo centro residencial para persoas maiores da Deputación de Lugo. A Deputación de Lugo trata de ser unha deputación, un goberno próximo ás persoas, unha deputación social e rural, non? E neste caso estamos hoy aquí na Pobra do Brollón, como dicía o alcalde, atendendo unha bella demanda de todos os veciños deste concello que levan esperando por ela moito tempo, que por fin vai saber realidade. Unha residencia financiada pola institución provincial e o Concello da Ribeira Sacra cunha capacidade que supera as 30 plazas. A inversión por parte da Diputación son 1.200.000 euros, o Concello pon 200.000 e os solares, non? E como digo, atendemos unha bella demanda dos veciños deste Concello, que ademais apostamos por eso, por crear emprego, por dinamizar a vida no rural, por crear economía. Unha obra moi importante para este Concello, dado o grado de avellentamento da poboación en Pobra do Brollón. É unha obra que, polo seu investimento, a obra máis importante posiblemente da historia de Pobra, 1,5 millón de euros. Os maiores da Pobra do Brollón poderán vivir nesta residencia de planta baixa, que conta con máis de 1.500 metros cadrados de área residencial. Que somos nativos de aquí, os que podamos terminar os nosos días aquí nesta residencia, non temos por que ir a máis lexos. É claro, o noso futuro creo que o de casi todos vir a terminar aquí. Non hai ningunha cerca. Están moi fortes, sí, pero están saturadas xa. Sempre dá algún puesto de traballo, empezando, e despois que a xente de por aquí tiña unha residencia máis cerca, sin ter que marchar tan lexos. Unha obra que gusta aos veciños e hai quen xa pensa en pedir unha praza. Eu estou pensando que vou vir para aquí. 18 habitacións con baño adaptado que cubrirán as necesidades da Pobra do Brollón.